Ola, que tal están, señoras e señores? Benvidos a Voltas co prato da Televisión de Galicia. Benvidos á Cociña en Directo. Estamos buscando as 7 da tarde, ainda son as 7 menos 5, máis ou menos, un poquinho menos. Pero bueno, aí estamos, no Voltas co prato, cociñando como todas as tardes nesta que é a nosa televisión. Supoño que verá xente que estará preguntando, ainda de hoxe hai xente, de verdad, por Galicia, que pregunta onde están as receitas do programa? No libro. Hai que seguir comprando o libro, evidentemente. 2, no Instagram. @voltascoprato, seguídenos por aí en Instagram porque temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano. E sen máis dilación non vou dilatar máis este momento. Vamos chamar ás nosas queridas cociñeiras do día de hoxe. Que pasen, por favor, Begoña Vázquez, Lucía Vázquez, un aplauso para elas. Dame un calá. A mesa? Que va, Begoña, que faz? Xa está. Si toco Olvidei esa, unha cousa. dame calambre, xa non. Pero serás ti. Si que dá. Dache a ti solo. Estáme dando, en serio, Estás asustando. Ten electricidade Xuramos que me está dando. Ten electricidade, que estás cargado. Espera, Ves negativo ou positivo? Estáme dicindo a directora, proba outra vez. Pero outra vez, que ahora encendí. A ver, no, espera. Non te apoyes nas dúas xuntas. É por eso che dá, porque é un polo negativo e outro positivo, joder. Pero é verdade. Ai, Begoña, pero ti onde Non estudaches? es que isto é E si toco unha aceiro. sola? Se tocas unha sola pero non estudiaste tecnología. E si toco outra? No. Ves? Carallo. Pero non me toques máis. Pero por que tocas dúas xuntas? Porque é tecnología, eso é tecnología. Que pasa aquí? Non estudiaste electricidade e Que tecnología. pasa aquí? Eso é un Chuta, Bego, pero che que escola de cociña Eu non fuiste? Eso é básico. Non vou tocar as Tecnología, mesas, non tocar nada. Non vou Ni me tocar toques, máis as mesas. ni me toques máis. Dios, non hai toma de terra aquí. Bueno, señoras, señores, imos cociñar porque pensei que igual acabamos fritos na Voltas co prato. Sí. A ver que nos conta María Jesús da Laracha. Hola, sou María Jesús, veño da Laracha, fago salmón, normalmente fago a plancha. E despois fago afumado tamén, bueno, aí entra o meu home, porque para fumalo hai no fazer nun filete largo, telo un día inteiro con sal, azúcar, e despois afumalo con serrín, pero ten que ser serrín noble. E iso cómese de maravilla. A ver se me dades algunha idea diferente. As que eu teño. E un saludo ás miñas veciñas Ana, Teresa, e ao meu fillo, o neto, e a miña filla, ao meu home, con toda a familia, toda a Laracha. Moi ben. Aí está un aplauso para María Jesús da Laracha. Ai. Decía Begoña, estaba escoitando o vídeo da señora e dixo directamente... Carallo pa señora. Dixen así. Carai, antes Dixo dixeche así. carai. Dixo No, dixen carallo. Dixo así, vai dicir Begoña carai. Dixen porque... Por qué? Cuidado, facer salmón afumado Na casa. na casa non o fai todo o mundo, Bueno, pois os entón tedes que estar ao nivel de María Jesús. A verá que... Tens que facer... Por lo menos darlle así algún truquiño. Algún truco. Bueno, pois que vas facer ti? A ver. Pois eu vou facer un salmón así glaseado. Un Glaseado. pouquiño de mel, un pouquiño de laranxa, un pouquiño de romeo, así, vai frito e pos ao forno. Para que nos quede xugoso, porque é unha das cousas que nos pasa sempre. Que moitas veces non nos queda xugoso, que nos queda un pouquiño tirando a seco. Entonces, vamos a intentar que nos quede... Home. Sí, un tuosiño. Permíteme dubidar. Non me mires así, pero permíteme dubidalo. O que? Que vaya a quedar xugoso. Si o fri... Ai, ¿Qué? Dios mío. Si o frites... Mira que che toco, que é o pastor da vaca. A que te toco a ti? A que te toco? Si o frites e despois o pas polo forno... A ver, as frituras, normalmente, as grandes frituras, o que teñen é, cando van envoltos, por a parte de fora, Sí. a parte de fora crea unha costra e non deixa que se seque por dentro. Entón, conserva os xugos dentro. Vale? Por eso, sabes, tú cando se estofa unha carne ou cando se guisa, sabes, hai que primeiro douralo un pouco para que conserve o xugo dentro. Canto aprendemos con Begoña Vázquez, Increíble. E tamén veces, queremos aprender outra no. coa súa curmá. No, é mentira, non son Ainda me curmás. preguntaron outro día. Verdad? Sí, Lucía, sí, que vas facer? A ver, contenos. Eu vou facer un salmón, vámoslo facer na tisola. Vale, seco tamén. No, Aí. seco nada, Seco. no, seco nada. Seco como un bistec de zapatilla, aí, ben marcadiño, e despois imos a poñer un poquinho de cítrico, limón, lima neste caso, e un poquinho de soia. Vale. Con un pouco de allo e tal. E ímolo acompañar dunha cremiña de pataca e allo porro, así como se fora unha bichisúa, pero de espesiña de acompañamento, e despois con un kakiage. Un kakiage de verduras. Eso que é do teu amigo? Isto é unha receita do meu amigo. Como se chama? Hideki. Aprendíchelo, non? Sí. Sí?
Sí. Temos que convidar un día ao programa. Ai, ojalá. Sí? Sería estupendo. Mola. Señoras, señores, facemos salmón, que por certo, comín hoxe ao mediodía. Marchamos con... Begoña Vázquez, veña, vamos. Agua salá, con agua se va. Agua dulce, agua salá. Con agua viene y con agua se va. Atención que Begoña vai facer a cousa que máis lle gusta deste Ahora, programa. Home, isto despois de 3 anos é o que quero facer todo o Verdad? tempo. Ahora Sí. estás, mira como lavar mans, Encántame. Ahora podes ciruxá, Verá, home, é que hai que lavar as mans como se fóramos ciruxanos para estar nas cociñas. Perfecto. E se temos catarro tamén. Ah, claro. Porque pasas eche todo por as maus. Si non, claro, Hai que eso lavar de as mans botar a sempre. mão á cara, tal, non sei que. A todo, aos ollos, á cara. Moi ben, entón vai Vamos- facer un salmón que vai levar unha costra para evitar que os xugos marchen por aí adiante e que quede xugoso, según Claro. Diana. Así que, a ver, Mira, a ver vamos si, primeiro- A ver si non me dá calambre ahora. Mira, aquí podo No, apoiar. porque solo ten un polo. Vale. Bueno, Madre mía. Veña, contanos como faz para preparar ti o salmón. O que vamos a facer, mira, non ten espiñas, vale? Vale. Están todas sacadas, vamos a ver, están todas sacadas, sí. Vale, pois agora vamos a dar uns cortiños. Por qué? Vale, para que nos penetre ben o que é o marinado que lle vamos a facer. Pois lle vamos a facer primeiro un marinado, vale, para que colle moito sabor. Vale. Aí. E a miña pregunta é, Que se o queres? cortas non perde aínda máis xugo? Non, porque vamos a freír, volvemos outra vez que a mesma historia. Tú como comeches hoxe o salmón? Fixáchelo tú? Era ao forno, asado, sí, ao forno. como o- Estaba moi bo. que lle botaches? Tiña unha costriña. Non fixen eu, fun comer fora. Ben normal. Pero se eu fago salmón e quedeme boísimo, Sabes como fago? Non é broma, Eu quero afumado tamén o faz. No, na air fryer. Eu quero verte. Na air fryer. Si, xa o sabía que ibas a facer na air Na air fryer. fryer, meteslle o allo perello, ou así. Ese é un programa moi interesante, O Air da air free. fryer, sí? Mira, Por qué? vamos alá. Por porque qué? sí, porque usei moitísima xente agora, ese Por eso. aparello. Está Eu ben. tamén o teño, Pero está ben ou non? Vai de marello, pode facer galletas, pode facer tartas, Sí. pode Sí, facer sí. polo. As patacas fritas non quedan ben, Non che gusta? Non quedan ben. Ah, É verdad, non quedan sí, ben. Si de Begoña. Molaba un montón. Nin as facer croquetas un- tampouco, pero quedan o polo, os peixes tamén quedan moi ben. Sabes, podemos facer verduras tamén. Que estaría moi ben que alguén propuxese unha receita co air fryer, co air Sí, free, o que como pasa é que dixo teñen que traer dúas. antes. Dúas. Dúas maquinuchas. Ahora xa temos auga. Xa temos algo, ahora xa... Ahora xa, que decir, Ahora un pouco ahora xa- podemos pedir calquera cousa. Podemos pedir o Neste que sea. programa, evidentemente. Chamádenos ao Voltas co Prato, vale, como sempre, 664-483-419. Ese é o teléfono a Voltas co Prato que podedes chamar para o que queirades. Se queredes falar con nós, se queredes dicirlle a Begoña 4 cousas sobre como lle queda seco o salmón ou non, Ou 5 tamén, se queres. ou 5 tamén, Sin podedes problema. dicir e recordade que repartimos cartiñas como sempre, 50 euriños dunha vez e 50 outra no a Voltas co Prato da televisión, dos Do salmóns. salmón. Aí está. Moi ben. Entón, isto todo vai ir ao forno Isto en algún todo... momento. No, Ahora vais a mariñar. primeiro vámoslo mariñar. E despois fritir. Depois vámoslo enfariñar cun pouquiño de fariña de millo e un pouquiño de améndoa, de fariña Vale. de améndoa, vale? Ahora vamos a botar o allo, vale? Ajá. Vamos a botar un pouquiño de xenxibre. A min gustame máis cando é fresco, vale? cando é Pero se non temos... pois Relalo, mira, prefires relalo, non? sí, a min Vale, gustame máis, pero se non temos, podemos engadir un pouquiño de polvo, vale? Ahora un pouquiño de soia e vamos a engadir un chisquiño de aceite. Así. Xenxibre, allo, sal, aceite, soia e pementa. Sí, moi bien. E vamos a meter así os dediños para que vaya collendo todo, ves? Vale. Aí. É isto, o que sempre che digo. Sempre é bo deixalo da noite para mañá. Porque nos colle moitísimo sabor. Moi Vale? ben. Moitísimo Cousa máis. que nunca faz aquí. Hai veces que sí. O que pasa é que tú non o sabes, porque chegas tarde. Que dis, anda? Na vida o fixetes un día para outro, mariñado. Sí, que fixen. Sí, sí. Vale. E agora que vas facer? Deixalo aí? Vou a ver se me abro o grifo, deixalo aquí, e por vou non Xa non fariñar e lle vai. frilo. Terceiro día xa non lle vai o grifo. Teño na xarra. Marcho con Lucía, veña. Vamos con Lucía, a ver se arranxa o grifo Begoña. Veña, vamos para. Eu ainda non estrenei o grifo, acabo de probalo ahora. Mira, Ahora sabes que esta sí que non a vou tocar, esta mesa. no, mira, non dá, No, non dá, no. Non. Está quieta, Mira, teño, ponte serio. Vale. Teño aquí no cazo unhas patacas e un Sí. allo porro. Vale. A cocer. Ten que cocer ben cocidiño porque despois si volo triturar, Pareceme vale? perfecto. Perfecto. E aquí piquei todas estas verduras para facer o caquiague.
kaki en xaponés. Vamos a facer idiomas con cañotas. Kaki significa en xaponés xuntar. Eso acaba de mirar en ChatGPT. ChatGPT, eu non falo con GPT. Kaki é xuntar. Xuntar. Vale. E aguru é fritura. Entón, Como é? Aguru. Aguru. Entón, é xuntar nunha fritura. Kaki, age. Entón, todas as verduras, en vez de outras veces que temos feito verduras e despois ímolas fritindo unha a unha, sabes? Se quedan así, todas en plan, todas bonitiñas. Sí. Oxe, é Ti vas a diferente. mesturar todas nun mogollón. Claro. Ti, coa verdura que teñas na neveira de casa, colles, pícala toda, hai que picala ben parella, o sea, que non quede enorme a cenoria, pequenísimo o pemento, máis ou menos, sabes, que sexa do mesmo grosor, para que se faga nun tempo parello, Vale, porque van vale, a ir vale. xuntas. Vale. Entón, Caque. mesturámolas ben. E imos botar un poquinho de fariña, Ti, que está previamente tamizada, cando faz cousas así do teu mestre xaponés, Sí. poste moi seria, Tes como medo de decepcionalo. Por que que estes son palabras maiores? Claro, empanadas tú cansa de facer. Sí. E de comelas. Exacto. Como era? Se chamaba? Hideki. Hideki, de verdad, nunca vin a Lucía tan seria por algo como coas túas receitas, que non? É Non, verdad. a verdade é que pode que non. Pode que non. Tan nerviosa, quere que lle saian ben, eso está moi ben. Sí, E agora, mira, temos a fariña. Sen máis, fariña e auga fría. Vale. Mira que truxen, Ímolo mesturar. Vale. Tampouco fai falta que quede super unido, sabes? Por que usas as pinzas do churrasco? Bueno, porque inspírame Hideki. Non son do churrasco. Poderían ser, Pero ti algunha vez fixeches churrasco con pinzas así? No, máis grande só, pero... Biches. Sabes que parece? Unha pinza de depilar xigante. Ai, poucas pinzas de depilar biches. Como non? Parece unha pinza de depilar xigante destes de arrancar os pelos do nariz. Da moza de rec. Exacto, xusto. Que dixo? Que foi a luz. Na miña cociña foi a luz. Aquí algo pasaba. Quedaches ti coa electricidade de Se me lo Begoña. dixen que algo pasaba, quedaste sin luz. Sí, por eso eu creo que non vai o grifo. Ostras, igual saltou algo. Igual sí. Igual saltou algo. Porque... Vai o teu, non? No, igual saltou algo por culpa de que eu desestabilicei aí. Posiblemente. Vou pedir a Juan, ao noso compañeiro que veña aquí botar unha mão, que andará por aí, a ver se pode reactivar a electricidade aquí. Para mí que non me toque. E se queres cantar algo, vente para esta cociña. Vou para esa cociña, non pasa nada. Vete para Mientras cá. tanto, seguimos contigo, Lu. Mira, entón, agora, normalmente que facemos cando facemos tempuras e frituras? Sí. Collemos daqui, pasamos por fariña, pasamos por aquí e metemos a fritir, non? Ajá. Pois hoxe alteramos o orden. Botamos aquí primeiro un poquinho de fariña. Por que? Ao revés. Porque vai ir todo. Exacto, e agora imos verter aquí un pouco da masa. Ostras. E imos ir E tú sabes que remexendo. hai un montón de xente en Galicia ahora mismo que lle está petando a chaveta. Non creo. Por ver isto? A xente máis estudiada que a ti, cañotes. Eso sí. Eso sen dúbida. Van moitos restaurantes asiáticos, que ahora está moi de moda. Pois é verdad. Mira, Xa está. xa temos todo cunha pequena capa. Que Non ensalada- fai falta que que ensalada nade. máis boa, Viches? Verdad? Se fora un aliño de cacahuete, xa estaba. Sí. E agora, Exactamente. Bueno, espera. Vou chamar a convidada. vale. Vou chamar a convidada a ver que lle parece isto. Recibimos cun fortísimo aplauso a María Jesús da Laracha. Un aplauso para ela. Hola, María Jesús. Hola. Benvida, ponte por aquí, pégate con Lucía. Calquera Que tal, delas. como estás? Ben, Ben, ben. así que eres especialista en salmón afumado, Bueno. aquí- O máis especialista é o meu marido. Aquí Begoña quedou flipando co teu vídeo. Ai, é dixo, que eso... Se fai salmón afumado na casa, É que marinado ainda bueno, pero afumado afumado. ten moito mérito, Ai, sí, ten mérito. Bueno, Lucía, Mira. contalle que é o que Mira lle que vas estou facer. facendo. Sí, estás... Fixen unha fritura tipo tempura, pero desta volta do revés. En vez de ir mollando pouquiño a pouco e botando para que queden soltiñas, ímolo meter así todo da vez. E nos che quedan pegadas... No. Queremos Ela que queden quere. pegadas. Quere que se lle peguen. Aí está. Quer sacar unha tortilla de verduras. Claro. Casi, Bueno. casi. Non? Para acompañar un salmonciño que vamos facer, vámoslo marcar agora, vamos ir dándolle aí lume. a esa Como se chama zona. iso? Kakiage. Kakiage.
Aquí poñendo os nombres moi raros. No, non nos bote la culpa a nós cando é culpa do gurú de Lucía. De Hideki. De Hideki. Entón, e despois o salmón vouno simplemente na tisola, planchalo ben, que quede marcadiño, e despois vouno acabar con un poquinho de salsa de soia e limón, e un pouco de allo relado, acabalo de facer. E por debaixo, para empezar, para acompañar o plato, imos facer unha cremiña de pataca e allo porro. Ah, era para unha crema, antes non mo dixeches. O allo porro todo gústame. Que tal, gustache todo, María Todo, Jesús? todo, Sí? todo. Ben. Darlle o aprobado de momento? De momento, sí. Incluso o nome xaponés? Bueno, eso vai me ser máis difícil pronunciarlo. Bueno, por mentras tanto vamos con Begoña, que creo que xa viu a luz. Creo que recuperou a electricidade. Sí. Vamos aí. Arrímate a Begoña, a ver. Recuperei. A ver, Benvida. Begoña, volveuche a luz. Volveu unha luz aos ollos. Sí. Si, veu unha luz aos ollos. Que pasou? normal. Sabes cal foi o motivo? No, non sei, seguramente que fuches tú. En serio, fixeras soltar eu? Que sí. Si descargaches todo en ti. Dixo Se tens Juan. que correr a 7 ou 8 kilómetros, Ostras. Tens que ter as Duracell a tope. Mira, Bueno, contalle, veña, que vas facer? eu o que fixen é mariñar un pouquiño o salmón, un pouquiño de soia, un pouquiño de allo, un pouquiño de xenxibre e un pouquiño de aceite. Vale? O que facemos sempre, deixalo un pouquiño desde a noite anterior para que nos quede moi ben, Sí. metelo ben así por onde está o salmón, para meterlle polo medio. para meterlle polo medio para que nos quede ben xugoso. Ajá. Vale, e agora teño a sartén xa. Voulle subir un pouquiño que ainda lle falta un chisco. Aí. Ponlle o post. Ponlle No, o post. vos non, porque é moi fuerte. Pesto. Isto é moi fuerte. Sí, non me gusta moito. Bueno, Gústame máis así, que este alto, pero non E é... que fariña estás usando? Porque Ahora estou facendo con fariña de millo refinada, maicena, e despois un pouco de... É que eu fijo de améndoa. Usades moito a maicena, vos. Sí. ves, eso é que non sigues moito, Si sabes Bueno, que usar... Por qué? Quedan máis crocantes os rebozados, É que eu vou probar agora con maicena que nunca probara, pero... O sea, ela di que o que vai facer a maicena é que quede xugoso, porque non lle escapan os xugos así. É o seu Vamos a empezar a razonamento. freír. Aí que quente. Mira, E vamos ir metendo este tamén. Como a pinta ten eso? Pois que che parece, María Jesús? Estupendo, a min todo. Sí. Sí, poñederme un plato aquí, outro aí. Se É un de tes- primeiro e outro de segundo, é se isto. Se tes que levar un palaracha así vendo, cal levas? Cal che ten mellor pinta así á vista? Oh, eu que sei, a fritura aquela tamén me encanta. Pois, Ai, é que elegir vai ser moi difícil. Por baste- Tamén me puxeste unha cosa moi difícil. bueno, pois mira, nada, non pasa nada. Vaite pensar coa xente ali, vaite para a zona de supridores e despois chamamos. Vale? Veña, un aplauso para a nosa convidada de hoxe que ven da Laracha. Aí está, María Jesús. Bueno, señores, salmón é deses peixes que parecen feitos para ser estrelas, Carne rosada, sabor suave, é unha lista interminable de beneficios. En Galicia, o salmón salvaxe foi durante séculos un dos reis dos ríos. O Miño, o Ulla ou o Tambre eran auténticas autoestradas de salmón. E hai documentos antigos que din que os criados se queixaban de ter que comelo todos os días, porque había tanto que xa estaban fartos del. Hoxe a súa presenza salvaxe reduciuse bastante, pero segue sendo un símbolo de tradición e prestixio. A pesca de salmón segue a ser un acontecemento importante, sobre todo nos ríos como a Ulla, onde se inaugura a temporada con moita expectación. Iso sí, o salmón que atopas no súper adoita vir da acuicultura, principalmente de Noruega ou Chile, algo que axudou a que pasase de peixe de luxo a peixe do día a día. Na cociña é un todoterreo, xa sabedes, a prancha, ao forno, en sushi ou afumado sempre queda ben. E se lle queredes dar un toque distinto, probade as receitas, claro, as nosas, que estarán como sempre en @voltascoprato, onde nos podedes seguir, darnos amor, porque o día 12 comeza o luar e xa lle gañamos. Así que xa estamos por riba do luar, estamos encantadísimos, é así. Veña, vamos ver como vai Lucía. Vale, no, pues marcho, no, con Bego, marcho con Bego. Veña, Marcho marcha con Bego. Disculpade, vamos con Bego. A ver, Bego. Vamos allá. É que me botas de menos 2 minutos e media xa do Estou que non son capaz de estar sin ti nunca. Non sei se levarte para a casa. Pero non che chegará xa co teu cativo. Chégame ben, Vai ter que verdade, aguantar quero outro. outro máis.
Madre mía. Digo eu. Era o que me faltaba. Pero viches que ben lle cae ao teu cativo. Hombre, onte estaba deseando vir para aquí só O por verte, teu cativo está namorado de min, Está. Home, configurei a consola. É que fales con el da consola. Bueno, configurei... Cañotas que xogos terá. Ai. Madre mía. Xe, che dixen que lle Sodes deixo algún, iguales, que maravilla. Xe lle dixen que lle deixo algún, non hai problema Pois ningún. entón xa o ter no bote. Tú para que curso vas este ano? El vai para primeiro de primaria, tú. Eu vou para primeiro de aguantarte, que é complicado. A ver, Estás en segundo xa, que de aguantarme. estás facendo coa manteiga máis co Vamos a montar un pouquiño a manteiga con zume de laranxa. Vale. A laranxa quedalle ao salmón quedalle de maravilla, vale? Ajá. Moi ben. Incluso ese canapé dese salmón afumado que fai a nosa convidada, unha rodaxiña así de laranxa, quedalle espectacular. Vale. É que a laranxa, sí que é verdad que a laranxa ao peixe. Sí, a peixe valle moi ben, Quédalle pero moi ben. o salmón dun dos que mellor lle E queda. o salmón quedalle especialmente ben. En este caso vamos a botar un poquinho de mel, Ostras. vale. Unha mel clariña de 1000 flores. Vale. Porque é un así forte, non? A ver, podemos usar unha astringente como se lle unha de castiñeiro, pero... Sí, unha de castiñeiro tamén. Sí, podémosla usar, pero en menos cantidad. Vale. É máis potente. Sí, é que é potente. Por De eso sempre meto unha varilla e que non hoxe a non metín. metis. Non estará por aquí. Non pasa nada. No? Lucía, tes unha varilla? Nada, varilla Facemos non unha teño. Bueno, Nada, 2 tenedores e xa está, mira. xa está. Xuntas 2 tenedores A ver. e faslle así. Bueno. Faslle así sin salpicar. Non E come a bótalo min. por fora. Non come a min que salpiquei. Sí. Así. Vaya varilla improvisada, por Begoña Vázquez. Así, non monta moito, Precisas unha varilla? Non fai falta. No, traemos unha varilla. Non fai falta. Queres unha varilla? Que non fai falta. A ver, Vou sacar o salmón. Non te faja la dura. Non me fago de rogar, non me fai falta a varilla. Vale. Si vai ir ao forno, Xa dixeches ti. vamos a botar un pouco de pementa. Vale. Vamos a dar a volta a este salmón. Mira o salmón como se retorceu. Mira o salmón. Guau! Aí está. Guau. Que son esto? Ahora, mira que crocante. Estos son uns minutiños no forno e Viene listo. como fría aí, Vamos a dar aquí, vamos a poñer aquí. E xa verás agora como se derrete a manteiga en 2 segundiños. Home, si, ó. Poñemos o salmón. E aquí se queremos, nos gusta, pois unha camiña de patacas ou acompañamos con un pouquiño de arroz. Eu voulle facer unha pataquiña frita, moi finiña. E agora botámoslle este xugo de laranxa, así. Lava Con pouca esta manteiga o manteiga. salmón. Bueno, xa estamos cas túas parvadas. Mira pa aí, ó. Non lle pasa nada, a manteiga, despois vai se derreter e vai quedar unha salsiña perfecta. Xa verás. Enterrado manteiga ese salmón. E agora vamos a engadir un pouco de romeu, Guau. Vamos a ir ao forno. que están en época. O romeu agora de collelo. Sí, vamos ao forno. Esto nada. 5 minutiños, 180 grados. 5 minutillos, 180 graus. Non sei se botar llamado, Igual te levas a electricidade todo do plató. Igual levo a electricidade, Aí vai. queimome, teño de todo hoxe. Veña, deixamos os 5 minutinhos, 180 graus. Exacto. E imos con Lucía. Hola, Luchi. Hola. Mira, Ah, mira, sai todo. Claro. vamos a sacar así a primeira Que tanda. chulos. Mira, como se chamaba isto? A ver, cañotas, fai memoria. Como se chamaba, dimo ti? Kaki, age, Kakiage. Pois, pregunta de concurso. concurso. Como se chaman os paquetiños, bueno, esa verdura que fai hoxe a nosa queridísima Lucía Vázquez? Kaki, age. 664-483419, chamade, aí está o teléfono do noso programa para que digades todo o que queirades e para que gañedes 50 euros. Como se chaman os paquetes que fai Lucía? Oso é difícil a pregunta, Kaki, age. Mira, Mira, si cada vez que o dis, soa o gong. Mira, outra vez. Kaki, age. Kaki, age. Vai, a ver, tampouco... Hai que probar. Tampouco pides moitas veces, vale? E sigues facendo máis. Vou facer outros poucos, a ver se dá tempo. Vale. Mira, temos aí o salmón planchadiño. Vale. E agora, Que é aquí botei... normal, non, a plancha normal. A plancha normal. Sin moita Aquí historia. botei salsa de soia. Relei un alliño aquí, alrededor. pensei que era Tiqui, tiqui, tiqui. xenxibre ou así, non, é allo. Allo. Tampouco lle viña mal un pouco de xenxibre aí relado, pero bueno, hoxe non o leva. Vale. E boteille lima e limón. E agora pa aí. E agora, metémolo pa aquí. Sí. Ule ben, Ule ben, Sí, ule ben. Ule ben. Vamos a repartir cartiños, imos a Lugo. María Jesús, que tal? Boa tarde. Hola, muy buenas tardes. Como estás? Muy bien. Ah, no. Bien. Que alegría, que voz máis alegre,
Bueno, sí, estoy muy ilusionada, sí. Bueno, eso está ben, eso está ben. Ti és fan do salmón ou... Bueno, no Miño hai salmón. Na zona de Lugo non sei, había salmón. Pero ti és fan do salmón? Si sigas no salmón. Si che gusta. Sí, é un plato preferido, sí. Bueno, eso está ben, eso está ben. Pero estou seguro de que nunca o probaras como están facendo xe as nosas cociñeiras. No. Estoy súper atenta, pero bueno, vos me perdendo. Bueno, pois anota a receita que está ben para probar na casa. Veña, por 50 euriños quero que me digas, a ver se pronuncias ben. Se pronuncia ben, poñemos yogón. Veña. Veña. Que me digas como se chama esta mestura de verduras, este paquetiño que fixo xe Lucía. Caciagué. Moi ben, Fixo mellor que nós. De feito, eu creo que igual sabe un pouco de xaponés. Igual sí, É que o dixo mellor que nós. Mira, é fermoso este caciago. Dixo con outra entonación. Sí. O mellor é a boa. Sabes O mellor é, xaponés? efectivamente. María Jesús, sabes xaponés? No. Ah. Se dice así, flipo, Ahora queda aí a dúbida xa. Dixo ela ben ou nós? Xa, que non dixo ben? Aí está. Nos dixémolo de tantas formas Claro. que imposible saberlo. Bueno, María Jesús, moitísimos parabéns polos 50 euros. Grazas por chamar, xa sabes que podes vir cando queiras, vale? Muchísimas gracias. Veña, un bico grande. Chao, chao. Espero teléfono. Sí, ahora espera que che toman os datos, non colgues, vale? Vale. Veña, un bico. Señora, buena por el programa. Chao, chao, moitas gracias, de verdade, gracias. Chao, chao. Lucía, que che falta? Faltame triturar a cremiña. A crema, é certo, que estaba facendo Que antes. temos aquí? Sí. O allo Si simplemente porro. vas pasar polo batedor. Coa pataca, simplemente vou pasar polo batedor. Moi ben, pois mentras trituras, sabes que fago? Marcho con María Jesús, de Lugo, imos co público. Do voltas co prato, veña. Vamos para de Lugo, digo eu. Talarán. Non. É que empezan por L, os dous empezan por L. E claro, como acaba de falar con María Jesús de Lugo, te dixen eu, ai, como estás? Ben, Sí, estupenda. estupendo. Sí, É seguro. seguro. Si che pasa algo ou necesitas algo, te dimo, Vale. Que eu aquí son como os reis magos, Estou para cumplir os desexos. Se non mando cheo, como era? O qué? O hermano de Zumosol. O primeiro, o curmado de Zumosol, exactamente. O primo de exactamente. Zumosol, verdad. Bueno, a ver, que che parecen as receitas? Estupendas as dúas. Sí? Ai, que está moi difícil, É o que ten este programa. Si fora fácil, non había este programa. Non, Non? non, ten razón. Igual. Pero, Alguna dificultad ten que ter. sí, elegile. Pois, tes dúas receitas moi distintas que eu entendo que o salmón ten un sabor moi característico. Sí. Entón, como van facer para modificar ese sabor? Porque, con todo o que lle botaron, modificarase. Pero tanto como para que che convenza. Uah, Uah, ten que estar moi... moi tenro, Non pode estar nin pasadiño, nin quedarse Exactamente. demasiado crudo. Exactamente. Pois vámonos ver de práctica. Queres ir con Lucía? Vale. Pois veña, vamos con Lucía Vázquez. Vamos a dar un aplauso, veña, que venga la lancha. Un aplausiño para ela. A ver, Lucía, Vamos a ver. ponte por ela, vente por aí. Ai, mi madriña, o que vai pasar hoxe aquí? Digo, Veremos. chueu. Mira pa aí a crema, de pataquiña. Que boa. Que rica, que ben triturada, Lucía? A verdad que sí, A verdade é que te quedou ben, Está. Sí. Eso parece a papilla dos bebés. Tal cual. Xusto, casi como a papilla de E bebés. agora? Sí. Un lomiño. E O caqui ese. o caqui O este. caqui ese, Aí o caqui está, ese. O caqui ese. Que bo aspecto ten, a verdade é que lle quedou precioso. Señoras, Ai, señores, vai. vamos dar un aplauso a Lucía Vázquez. Moi ben. Imos con Begoña, veña, vente por aquí, mentre remata. A ver, porque Begoña, claro, Begoña ten que ir ao forno. Estamos aquí Ábrelle o nas forno, ábrelle o forno, que senón esta muller non acaba máis. Non acaba máis. A ver que é o que sale de aí. A ver, Vamos que a sale. deixar, Aquí vente os- por aquí. de aquí vente o por aquí. salmón, Aí está. o salmón sale. O salmón sale, non? Vente, Sí. vente por aquí. Aí vai. Moi ben, Tamén, Moi ben,
ben, Botámoslle así unha salsiña. Si, é que eso xa por arriba. Moi ben. Metesille a salsa no medio. Aí vai. Ah. E que ahora falta un pouquiño de pan. Bueno, home. Bueno, o pan deixámoslo. Sí, é que eu son panceira. Mentre remata Begoña, imos coa pregunta de concurso, que seguro que a sabe Begoña. Canto tempo estivo no forno o salmón de Begoña? 5 minutos. Vale, aí pon 10, pero 5, non? Pero tú non lle fas caso ás pantallas, fai caso a min. Vale. 5 minutos. 5 minutos. 664 4834 9 chamade ao Voltas co Prato, 50 euriños en xogo e agora sí tamén vou pedir un aplauso para a maravillosa Begoña Vázquez. Un aplauso para ela. Maravillosa. E María Jesús... Saca as patacas. María Jesús, eu creo que che vai sendo hora de ir probar, non? Ti que dis? Vale. Queres ir probar? Sí. Pois veña, vente conmigo. Vamos para aí para diante. Ponte aí dese lado, aí nesa esquiniña, aquí. Porque chega un momento de probar e cando queren os cociñeros poden traer as receitas que hoxe vai facer esta muller. Poden nos traer unha silla, non? Porque temos tempo. Bueno, pero... Pa ti pa sentar? Xa cenamos. Bueno, cenamos os dous, non? Claro. Sí, estaría ben. Aquí estaría eu, cenando con ela. Que maravilla sería. Vai probando, veña, o de Lucía. Vai probando de Lucía. Mentre van Begoña Vázquez, aí está. Perfecto. Vale. Teño moitas cousas. Aí está, moi ben. Probando xa as receitas da Voltas co Prato, veremos que é o que pasa. Recordamos que repartimos cartiños. Canto tempo estivo no forno o salmón de Begoña? 5 minutos. 5. 664 4834. Mira, está corregido xa, 5 minutos, 664 4834 19. 19. Veña, Luis de Sarria, que tal? Boa tarde. Luis. Hola. Luis de Sarria. Espera. Hola, Luis, estás aí? Sí, estoy. Dime. Vale. Veña, dime canto tempo pasou no forno o salmón de Begoña. Pues creo que fueron 5 minutos. Moi ben, aí está, un aplauso. Un bico grande para Luis de Sarria, que leva os 50 euriños. Moitísimas grazas por chamar. E agora é o momento... Gracias a ti. Me encantaría tamén un libro firmado. Home, xa, pero nos estivese aquí, firmamos sin problema ningún. Un bico grande. Hasta loguiño. Chao. Vosotros. Chao. María Jesús da Laracha está probando xa o de Begoña, xa probou o de Lucía e agora chega o momento de verdade. Teño vos que dar as maus, pero non me dedes calambres, vale, por favor. Non quero nada. Veña, vamos alá. María Jesús, despois de probar... Xa. Quen gañou a Voltas co Prato o día de hoxe? Bueno, pois ata o telexornal serán aquí. María Jesús, que é? As dúas. As dúas non poden ser. Ten que ser unha. Bueno. Pois Begoña Vázquez, aí está. Señoras, nos marchamos. Queden coa actualidade, coa hora galega e as 10 a penaltis na Radio Galega. Chao. Agua que